Os alumnos do Colexio Ballón invaden as rúas de Ribeira disfrazados baixa temática marítima. Buzos, cangrexos ou piratas chegaron ata a Praza de España para o seu festival de Entroido. A Praza de España de Ribeira viu hoxe como unha gran marea chegada do Colexio Ballón inundaba a esplanada. Cativos disfrazados baixo a temática do mar chegaron ao lugar para celebrar o seu festival de Entroido. Uns dos máis animados foron os buzos, que con disfraces feitos no centro o deron todo durante os bailes. Unhas vestimentas que, polo que din os cativos, non deron moito traballo. De buzos, en sí. Na clase? No cole. No cole, e que vos axudou? O profe Pol, chámase Pol. Non moito. Se vían antes que pasaban polo lugar, os rapaces colocáronse en formación para realizar os bailes que tanto tempo levaban preparando. Pasear e fixemos un desfile por Ribeira. Preparaste un desfile? Sí. E que te bailar? Dúas canciones, Os peixiños do mar e O mar azul, que vai sonar agora.